da perda de poboación, da perda de emprego, da desertización no que se está convertindo rural, e vostede me di que se fixeron ata o ano 2015 dentro do plan de dinamización do rural 2.183 proxectos. Me gustaría que me dixera cales son os seus proxectos, porque se a vostede lle chama proxecto a montar un quiosco, pois é un proxecto, claro. Pero hoxe estou falando de verdade de economía que dinamice o rural, de industria relacionada co medio rural. Cal é a súa aposta? Me gustaría saber en que proxectos están traballando para esa industria 4.0 no mundo rural. Porque o mundo rural tamén ten dereito a industria 4.0, ou non? Ou non? Entón, eu me gustaría que me contestara realmente cales son os proxectos de futuro. E non me veña con que hai proxectos non produtivos en infraestructura social cando levamos toda a legislatura falando dos medios de infraestructuras sociais no rural. Non hai atención primaria para atender o rural, quedan lonxe. Non hai ADO, non hai servicio de cuidados paliativos, non hai garderías, non hai escolas para os nenos, non hai medios de transporte. O rural está aillado da costa, está illado da industria, está illado do futuro, porque non hai ni siquiera un tren de proximidade que vostedes non apostan por achegar o rural ao resto de Galiza. Non hai acceso a internet, o falamos mil veces, a conexión a internet é imposible no medio rural e algo imprescindible para poder establecer industria e poder establecer futuro, para poder establecer formación. Polo tanto, realmente o que me quedo é que a súa aposta polo rural é a que hai hasta ahora un gran eucaliptal chea de ancians que acabara sendo un deserto, porque o que pretenden é vender o territorio galego aos multinacionais como ENCE para que nos planten eucaliptos ou ahora tamén as industrias de acuicultura. Sí, señores, é o seu proxecto de país e por eso van a perder as próximas eleccións galegas, porque o proxecto dos galegos e das galegas é un proxecto de futuro, de cultura. Gracias, señora Martínez. Réplica do Goberno.